y senta. Por si acaso, pues yo un poquillo. Porque é de Verdillo, porque eu son dali, síntome dali, é que criei-me ali. Entonces, eso é máis que a peza que me gusta un montón, pareceme que ten, non sei, unha melodía bonita. Un día fun a donde a miña abuela, puxome a cantar con ela, e ela cantou a cando a min esa canción. E sacábame ela coplas, así que algunhas eu xa sabía, outras non. Cando canto esta canción recórdame a eses momentos, cando falo con ela, cando... Con ela ou con meu abuelo incluso, o meu abuelo non cantaba, pero sí que se acorda de moitas coplas e de moitos contos tamén. E recórdame un pouco a eses momentos de cando vou donde eles falar con eles. De onde son. Pero máis desde que descubrín, por así decirlo, de onde viña todo isto, sabes? Que viña todo ao final da casa, de aprender na casa, ou dos veciños, de miña abuela mismo. Cando soupen así e fun descubrindo ese tipo de cousas, foi cando me empezou a interesar aprender máis de aquí que de outros lados. Que non implica que non me gusten as pezas de outros lados e que os toque, porque tamén me gustan moito. Pero é verdad que teño máis interés na hora de aprender, ao mellor aprender máis desta zona, Verdillo, Carballo, Bergantiños, que ao mellor de, eu que sei, de Ourense, sabes? Non sei. Simplemente é por ese sentimento de pertenecer a algo e de, non sei, esa morriña, por así decirlo. É saber que estou conectando con algo que me pertenece e que o cantaba a miña abuela, sabes? Ese sentimento é o que che dá ese gusto de cantar esas cousas, eu creo. Se me poño a cantar, canto calquera cousa, sexa tradicional, sexa o que sexa. Pero sí que me gusta o daqui, máis daqui por eso, polo de conectar coas raíces, co que foi antes, co que me pertenece a min, concretamente. O torgo, ese de botarse pa diante, sabes? Que lle dá igual, que canto ben, pois moi ben, canto mal, pois moi ben tamén. A min eso creo que me falta un pouco, pero sí que tiñan ese, sabes? Que lle dá todo igual, que é como ten que ser, basicamente. Eu non sei como facían, xúroche que non o sei, nin sei se lle doi ao cantar, se non... Elas técnica tiñan a que elas sabían, e pouco máis, supoño. Quero dicir, non había clases para iso. A técnica vocal así orientada ao tradicional, eu creo que é bastante complicado chegar a ela. Ti se cantas no teu tono e cantas como queres, e moitas veces elas cantaban elas solas, moito con outra persona. Ao final vas ti a gusto no teu porque cantas o teu, supoño eu, vamos. Eu cando canto sola, pois vou cómoda e non me estou fijando en se fago unha cousa ou fago outra. Deixas ti ir e listo. Vou probar a ver se me cadra co maneu. Ai, chamáchesme pequeniña, ai, porque me criei cun papas, ai, pequeniñas son as moscas, ai, a máis fan currer as vacas, ai, la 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 la, ai, la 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 la. A máis favorita no mundo? Non sei se a máis favorita no mundo, pero é que me ven cando penso en min. Eu creo que me refleja moi ben. Eu creo que se ten que manter... Quero dicir, creo que hai que ter un coñecemento do que había. Gusteche máis ou gusteche menos. Pois era así a copla porque se lle ocorriu así á señora ou ao señor, foi así. Non te representa no momento, non che di nada esa copla, pois porque non a vas cambiar. Eles antes falaban do carro das vacas, agora non se usan o carro de vacas, usas o coche. Bueno, pois se queres meter un coche nunha copla, pois que non o vas facer. Ao mellor non me representa, pero recórdame un momento, a algunha cousa, a miña abuela, eu que sei, a meu tío, a miña nai, e gústame cantala por eso. As coplas estaban contando cousas.
Pois estabas nunha roada e vías un que che gustaba, botabas unha copla para que a ver se che facía caso. Hai moitas que, bueno, para o meu entender, estaban ben nese contexto desa época e xa está. Están aí, consérvanse e mantéñense onde se teñen que manter, non tes por que transmitilas. E despois, se ti queres facer unha copla con coche, WhatsApp e SMS, pois fala tamén, está ben. É o que facían eles. E van moi reviradas algunhas. A min ese tamén me custa, a min medio me explicaron, como era? Hai hecho de dar e darei, a ver, hecho de dar e dareicho, hecho de volver a dar. Como te digo? Teño rosa na roseira e teño estrela no mar. Bueno, pues está aí, te lo quero dar porque te quero mucho, entón non sabes? Sí, no, eu ás veces tamén me perdo, E eu cando descubrín o que era un muiño, bueno, flipas. Se ti foras e viñeras como había de ser, palabra eu che daría de outros amores non ter. Esa é moi bonita, a moi de namorados. Non me sale, teño que aprender, porque non son capaz. Estou tan afeita a cantar unha cousa estruturada con unhas coplas, pois esta, que me costa un mundo. Estou intentando ir cada vez, pero cóstame. Nada que ver co baile, o sea, se xa me costa un pouco co baile de sacar punto e inventar e tal, cas coplas, as teño que inventar eu unha e xa, bueno, estou como na regueifa, estou 3 horas para inventar unha regueifa, eu, pois unha copla igual. E tamén me costa moito o de cambiarlle o ton. Se eu, por exemplo, ora menos, se eu sei unha copla nunha melodía dunha peza, cambiala para outra, según que coplas, para min é complicado. Eu creo que é máis difícil a improvisación na pande ca no baile, pero tamén porque estamos menos afeitos e pola maneira de enseñar. Estou afeita a tocar cun grupo, pero é verdad que me gusta, eu que sei, cando vou eu con Diago, unha foliada, bueno, con Diago é máis fácil porque xa vai ele e eu vou atrás e iso é maravilloso, pero eu que sei, con calquera outro día con Miro, por exemplo, na foliada, pois o mismo, eso está moi ben, apréndese moito, porque hai coplas que ao mellor che sonan e vas pillando e aínda que sea no final ou hai lelo ou o que sea, a mí gústame. O mellor de Bergantiños. O momento ese de cambiar dun maneo para unha muiñeira é como moi subidón. No baile, pa min, sobre todo, veste como moi arriba. É a rave. É o perreo da época. Unha empuñada me gusta. Sí. Pillarlle ben o xeito á empuñada, que non é fácil. Eu considero que aínda non son experta niso. Igual é por eso, porque como aínda non lle quero lle pillar aínda máis o toque. Sei unha inconformista. ¿Te puedes levantar? Eu si, hombre. E sentarme outra vez se queres tamén. Sí. Outra vez? ¿Marta para afuera? Marcho.